O Seminario de Estudos Locais de Sanxenxo dedícase ao estudo do patrimonio cultural da vila, unha organización que leva traballando dende o 2010 no municipio co gallo de investigar, difundir e publicar todo aquilo que descobren sobre Sanxenxo. Co fin de cumprir co obxectivo de difundir do 22 ao 24, celebraránse as 8ª Xornadas de Historia, Cultura e Tradicións Populares, nas que haberá 3 mesas redondas sobre o patrimonio, os veraneantes ilustres na vila e a relación da mesma coa literatura. La primera mesa es sobre patrimonio artístico, histórico e artístico. Todos saben vostedes que a Pardo Bazán pasou moitos veráns na súa casa, o Pazo de Miraflores de Sanxenxo, e o deixou por escrito, non? La mesa que nos habló Rafael Fontoira es el miércoles 23 de agosto a las 8 y la última mesa es el jueves 24 de agosto, donde vamos a hablar de Sanxenxo literario. Ao longo desta presentación tamén se desvelaron os galardoados que dende o Seminario de Estudos Locais de Sanxenxo reparten cada ano para premiar a labor social que este ano recae sobre Dora Pérez Alarcón, a labor cultural na que resultou premiada a Asociación Cultural San Pedro de Bordóns e o Premio de Honra que recaeu sobre Xesús Palmou, uns premios que parten dun xurado integrado por diferentes membros pertencentes a diferentes sectores da vila, tal e como explicaba o alcalde Telmo Martín. O pasado 21 de xullo hubo unha reunión aquí no Concello onde reunimos o xurado que está composto por unha compañera que é Concelleira de Cultura, Pablo Martínez, por Marcelino Agís, que é o presidente do Foro Galicia Milenio, por Roberto Garrido, que é o presidente da Comunidade de Montes de Noalla, por José Manuel Rodiño Seijo, que é un directivo tamén da Comunidade de Montes de Noalla, por Jesús Leiro López, que foi o premio de honra do ano pasado, por Ana Cancela, que me acompaña, que é director do Seminario de Estudos Locais, e por Carmen Outonrea, que é secretaria do seminario, e por eu mismo como alcalde de Sanxenxo. Bueno, pois por unanimidade decidíronse os 3 premios. Ao longo desta convocatoria de prensa tamén houbo lugar para reivindicación, xa que Rafael Fontoira aproveitou a ocasión para recordar a importancia de poder difundir e publicar o traballo que se realiza dende o seminario. A nosa teima é facer un inventario total dos bens de Sanxenxo, dos bens inmuebles, dos bens mobles, das personalidades sanxenxinas, dos veraneantes ilustres, dos oficios e da súa historia. A Diputación tiñase comprometido, como sempre fixo, de publicar eses 2 anos, porque ahora publicamos de 2 en 2 anos, pero este ano non tivemos resposta. Estamos moi preocupados por saber se nos vai pagar a publicación das actas ou non, porque senón vai haber que pensar noutra cousa. Non o esquezan, a relación de Emilia Pardo Bazán con Sanxenxo ou Ramón Cabanillas, así como a importancia dos cruceiros da Dina, entre outros, son alicientes suficientes para exportar o seu interese por algunha ou todas das mesas redondas que se celebrarán en Sanxenxo do 22 ao 24 de agosto.